tempo non se sente porque doi cando non chega, porque doi cando non falas, e a resposta faise néboa, agonizando-me, sen quedas a fogueira. Son un manancial que seca, con regueiros que se quebran. Voltarei de novo andar cara a un lugar onde o vento pase acariñándome. Engarallado é o cara deste inferno, porque espera alguén perverso. Se sou libre como o vento, estaba presa na lama, estaba presa na lama, na turba estancada, mas puiden ver de repente que o meu tempo tiña alma.